Concello de Pontevedra e Fundación Beniños poñen en marcha un ano máis o programa Envolve, unha cita que pretende que ningún neno, nena ou adolescente se quede sen agasallo neste Nadal. Son 4 anos xa deste proxecto e iso quere decir que é un proxecto que caeu moi ben entre a cidadanía, que hubo unha gran implicación no mesmo e que desde logo estamos orgullosísimos e orgullosísimas da xente de Pontevedra que, bueno, sabemos que a día de hoxe xa se están anotando para este programa e que van a responder como sempre. Este ano precisanse preto de 500 cómplices dos Reis Magos. De momento xa hai inscritos 250, así que dende a Concellería agardan poder chegar a esta cifra. Nos o que sí que pedimos a estos cómplices é que eles van a recibir a carta do neno e a nena, bueno, pois que se acomoden a eses desexos, non, que todos os nenos e nenas teñan e bueno, estou segura de que como anos anteriores non van fallar. Como en anos anteriores, os cómplices dos Reis Magos recibirán unha carta e mercarán un agasallo por un importe máximo de 30 euros. Se trata de que todos os nenos e nenas teñan un agasallo novo, o que está de moda, pero bueno, tamén queremos facer fincapé en que nos gustaría, non, que se estuvese en torno a un precio deses 30 euros para que non haxa tampouco moita variación entre uns agasallos e outros, non? Entón, ese é o prezo que recomendamos para gastar, eu creo que dá para cousas ben bonitas, non? O agasallo entregarase entre o 11 e o 29 de decembro na Casa Azul. Se queren facerse cómplices dos Reis Magos, poden descargarse un formulario vía internet, pasarse pola Casa Azul ou nos teléfonos 604 02 41 03 ou 678 75 49 33. Pero o importante é que todos os anos salen e que a xente, bueno, pues, ten paciencia, entende que